Embarcacións de Portosín e Boiro participan na regata Mar de Maelo que cubra a ruta entre a Coruña e Vigo. Arrancou esta tarde do Porto da Coruña a etapa Rías Baixas da popular regata Mar de Maelo, a regata máis longa de canta se celebran en augas do norte e noroeste español. O trofeo Finisterre, unha das máis clásicas con 120 millas náuticas que supón o segundo acto de Mar de Maelo, que organizan os reais clubs náuticos de Coruña e Vigo ten como objetivo principal cubrir o espazo en exclusiva como unha travesía de altura en augas galegas e por ser neso de unión da regata Rías Altas e Rías Baixas. Atrás queda un éxito Rías Altas que, pese ao complicado ano que estamos a vivir, mellorou os registros do ano pasado. Nesta liña tamén está a Finisterre, superará a cifra de participantes da pasada edición. Tamén acompañará un bo parte meteorolóxico que fala de ventos do norte de 10 a 15 nos. O problema estará en pasar si sargas fronta a 20 millas de saída e a Cende chegada. Se si isto se fai antes de entrar a noite, a flota debe chegar a Vigo a primeiras horas da mañá. Un por medio de 8 no sería considerado bo. Neste caso falaríase de 15 horas para os barcos máis rápidos. Dous barcos de gran eslora entre os que partirán rumbo ao lendario Finisterre que marco o ecuador da proba. Na súa man está romper o promedio previsto a alza, o maior un Baliceli. 65 con base no Real Club Náutico Portosín e que arma Astiz Arenas. Tamén entre os favoritos o Pico Norte do Club Náutico de Boiro que patronea José Manuel Castro, un Bavaria 32 moi rápido.